Os orzamentos municipais de 2020 contan xa co beneplácito da corporación, uns presupostos definidos polo goberno local como os mellores da historia de Pontevedra, e nos que destaca a forte aposta social e medioambiental. Estamos diante duns orzamentos expansivos, uns orzamentos fortemente investidores, orzamentos cun forte contido social, uns orzamentos rigurosos e, en definitiva, como decía ao principio, uns orzamentos de premio. Son uns orzamentos executivos e, ademais, executables, como se verá a finales deste ano 2020. Están pensados para atacar as necesidades dos cidadáns, seguir avanzando nun proxecto no que nós creemos firmemente e cimentar un mandato que vai a ser, sen dúbida, o mandato das persoas. Os presupostos foron aprobados esta mañá cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e Cidadáns. Xustamente esta foi a gran sorpresa. O portavoz da agrupación Laranxa xustificou o seu apoio aos orzamentos municipais tras conseguir a aprobación a catro das súas emendas. Mi objetivo es mejorar la vida de mis vecinas y vecinos de Pontevedra, haciendo política con la razón y no con las vísceras. Tengo muy claro lo que puedo hacer, pero sobre todo tengo aún más claro lo que no quiero hacer. Estoy aquí para resolver problemas y no crearlos. Por eso, tras analizar cuidadosamente estos presupuestos, decidí mejorarlos. Pola súa banda, o Partido Popular mostrou o seu rexeitamento a uns presupostos que, na súa opinión, supoñen un atraco para os pontevedreses. El Partido Popular no puede permanecer callado ante estos presupuestos, que son claramente unos pésimos presupuestos para la ciudad de Pontevedra. Y por eso hemos presentado una enmienda a la totalidad y por eso vamos a votar en contra. A pesares da oposición dos populares, Pontevedra contará cuns presupostos de 79,3 millóns de euros para este 2020.